quero, para conseguir todo o que acabo de falar, unha Viana millor, para ir ás institucións a defender os nosos veciños, gustaríame recabar a colaboración e apoio dos representantes políticos, representantes do PP, representantes do PSDG. Viana plural, e así o reflexa esa pluralidade político demostra esta corporación municipal. Eu non son palabras baleiras, é a miña idea, que entre todos podamos contar convosco para levar adiante unha política municipal. Pero non só pido apoio da corporación municipal, tamén da sociedade vianesa. Pouco se pode facer sen contar casas cos veciños, casas asociacións culturais, deportivas e veciñais que en Viana hai tantas e tan boas, e son as que sostentan a vida social do noso concello. Creo no futuro de Viana do Bolo, creo na forza da nosa xente, e estou convencida de que se traballamos unidos seremos capaces de construir un concello con máis oportunidades, máis igualdade e máis esperanza. Para rematar, gustaríame nomear as persoas de outros países que últimamente se están establecendo en Viana. Sodes benvidos, somos unha terra de migrantes, e tal como fixeron con nós, agora tócanos a nós dar a benvida. Viana é un bon lugar para vivir. Temos un paisaxe espectacular, temos culturas e tradicións ancestrais, temos o millor que pode ter un concello, os homes e as mulleres que forman parte dele. En definitiva, serei alcaldesa de todos, vivan donde vivan, pensen o que pensen, e traballarei con humildade, honestidade e dedicación. Moitas gracias e que viva Viana!